Os estudantes de segundo de bacharelato do IES Valle Inclán son moi bons nas linguas, concretamente no grego e no latín, e así o deixaron patente nas Olimpiadas de Galicia de traducción de textos clásicos. 3 dos 8 estudantes que foron a esta cita acabaron no podio, unha maneira diferente e divertida de ir preparándose xa para a selectividade. Pois eu creo que foi unha experiencia bastante boa, porque vimos como sería máis ou menos unha traducción parecida a que vamos a ter en selectividade e creo que pois foron bastante ben. Sí, fon as dúas tamén, porque, bueno, a min animoume tamén o de grego, pois decidín ir as dúas. Parte, pois polo mismo que fala a miña compañeira, que é por probar a ver hasta que punto podemos chegar a facelo ben en selectividade. Pero foi unha boa experiencia, aínda que ao principio pasei tive un pouco de estrés. Uns estudantes que, tal e como nos dixo esta mañá a profesora de latín, o están dando todo co fin de acadar os mellores resultados para labrar o seu mellor futuro. Foron as Olimpiadas dormindo 3 horas, porque tiña un examen a primeira hora, non sei que, isto eran 2 exámenes de 1 hora e media cada un, porque eles din que é como que fan en clase, é verdade, pero non é como a BAU, son textos moitísimo máis longos, teñen moitísima máis sintaxe, non sabes? E nos levámonos para que faga un exercicio de comparación, é dicir, ti crees que non podes, pero resulta que podes, entón tes que ir, non? E van, esta é a xeración que temos nós, é o futuro que temos nós. É xente que sen dormir, onte foron recoller os premios e tiñan outro examen final, hoxe, e foron estudando no coche. Entón, hai que ter moito cuidadiño e cuidalos moito, porque é que non tomaron ni unha auga, a estudar. Entón, é unha cosa que tería que ter moitísima importancia entre nós, non? Que os cuiden, que logo teñense que ir, non? E unhas linguas, o grego e o latín, que estes estudantes teñen moi claro que teñen moito que aportar a día de hoxe. Eu escollín humanidades porque sempre me gustaron máis as linguas que as ciencias e creo que pois aporta moito para a vida de todo o mundo. A ver, eu creo que ese prexuizo de que as letras non serven para nada é pois un prexuizo. Creo que as letras están tomando máis peso na sociedade, eso vaise notando, aínda hai moito camiño que recorrer, pero bueno, é moi importante, sen dúbida, creo que non se, a lo mellor, se apreza ata que punto son importantes hasta que estás aquí dentro das humanidades e o ves, pero debería coller máis importancia. A verdade é que para mí foron un descubrimento, porque non entrei en humanidades pensando nelas, pero cando de repente atopei inmerso, foi algo que me comezou a apaixonar. De feito, quero estudalas agora na Universidade de Clásicas. Creo que o que pode aportar, aunque sone un pouco extraño, unha nova visión do mundo, porque descobres, grazas a estas linguas, como tamén a calqueira lingua actual, o inglés ou francés, que unha cousa que dirías un determinado xeito en grego ou en español, concíbese dunha forma totalmente distinta. Unhas linguas, o latín e o grego, que tal e como dixo esta mañá María Álvarez, están demasiado vivas para consideralas mortas. É que o latín e o grego, a ver, sempre tiveron moitísimos renaceres, morreron e volveron a renacer, e nunca foi unha auga estancada, ningún postulado, non? Sempre foron un proxecto. E, de feito, agora hai moitísimas cousas. Por exemplo, Yanira, que falou antes, meteuse no latín por Percy Jackson, que parece unha frivolidade. Lucía, que non está aquí porque está enferma, tivo que marchar despois do examen e tal, ten unha camiseta co lema este de Hogwarts, que é latín, Noraboa o profesor de grego Juan Gil e a de latín María Álvarez, e, como non, os protagonistas, os estudantes deste centro, que en pouco máis de mes e medio terán as probas de selectividade. Ánimo e moita sorte.